Son Elena García da segunda promoción de Enxeñería Química. Dende os meus anos de estudante de bacharelato tiven clara a miña preferencia por desenvolver a miña actividade dentro do ámbito STEM. Neses anos implantouse na USC a carreira de Enxeñería Química e foi para min unha oportunidade que encaixaba á perfección cos meus intereses. A miña carreira profesional desenvolvina en 3 contextos diferentes, o que foi bastante enriquecedor para min. Os meus primeiros anos levei a cabo actividades de investigación dentro da propia USC para pasar máis tarde ao ámbito da consultoría de enxeñería ambiental nunha micropyme. Estes últimos 7 anos desenvolvo a miña actividade dentro dunha industria alimentaria de carácter multinacional con sede en Galicia. A pesar destes cambios, mantiven sempre a miña especialidade en enxeñería ambiental, se ben é certo que estes últimos anos traballo máis especialmente en temas relacionados coa transición cara a unha economía circular. Neste senso, son varios os ODS os que, alo menos, trato de contribuir, como é o número 6, o número 9, o número 12 ou o número 13. Xa para rematar, tanto por min mesma como nai dunha filla, animo as mulleres a facer da enxeñería a súa profesión. Considero que é unha alternativa ilusionante que che permite ou dá a posibilidade de traballar en proxectos interesantes e enriquecedores.